autor moi próximo á súa casa. O tractor estaba aquí, coa fresadora. Vostede, neste lugar exacto aquí, onde a súa casa é onde o 13 de setembro botan falta o seu tractor. Exacto. A víspera ainda o tiña, porque confirmaron yo varios veciños. Sí, que non preguntaron se o vendía. Pasa un mes e cando a tapan. O día 10, aí sobre as 5 ou 6 da tarde, cando chego a miña sorpresa ali, que chego estaba a cancilla aberta. Xa me pasou unha volta polo corpo pensando xa no tractor. Se vostede xa pensa, levaron o tractor. Sí, xa pensei, porque hai como 14, 15 anos pasou unha cousa parecida e cando cheguei ali faltábame unha emboladora e unha desbrozadora. A estimación que ata o momento fixo a Garda Civil, falamos sobre este acusado de 29 anos, o que se lle atribúen estes furtos e roubo con forza, é aproximadamente duns 60.000 euros. O tractor aparece, agora está xa na súa man de novo, pero o tractor en mal estado. Se ve como está a roda, aquí falta o tensor. Os cristais reventados. O tractor apareceu con unha roda, esta roda izquierda deste lado estaba reventada e a dereita de diante igual. Esta parte de aquí está toda descolorida. Traballou máis esta borzadora en 20 días que tuvo el, que é o que hizo 20 anos. As cadeas, levaban as cadeas novecitas e tuve que puñerlle outras. E de feito mesmo, fíxense aquí, este trallazo que ten aquí, isto non o tiña. Non, isto aquí foi contra os croios. O presunto autor destes furtos e roubos con forza, valorados, insistimos, en 60.000 euros polo que indica a Garda Civil, vostede sabe quen é. Sí. O presunto autor dos feitos é un veciño seu. Sí. Como lle queda o corpo? O acusado está posto agora a disposición judicial, pero vos sabedes que ele é, aínda naquele momento, o presunto autor grazas a un chivatazo, alguén que vos di, pasade por estas fincas que ali hai de todo. Sí, bueno, infórmanos que o sábado, parece que foi o 20 de outubro, máis ou menos, me parece que foi ese día, infórmanos que en Santa Mariña, onde foi a abuela, que posiblemente que aí estaban a maquinaria.